Bueno, estamos xa aquí na mesa. Bueno, ainda están soando por aí os gaiteiros que acabarán agora. Temos, comigo está Fran, teño a Uxía, a nosa directora. Temos a Judith Fernández, directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa. Temos ao noso alcalde, José Riobo Castro. Temos a Cristina Pardo, concelleira de Educación. Sei que de algo máis, pero neste momento non o lembro. E temos a Carmen Beira, técnica de Educación. Bueno, moitas grazas por estar aquí. Sodes caras coñecidas nesta feira. Bueno, porque gustades de vir, aparte de, evidentemente, os membros do Concello. Judith, gracias, porque sempre ves tamén todos os anos. Bueno, sétima edición da Cullerciencia, xa é a cuarta que facemos aquí na esplanada do Burgo. Estános aguantando o tempo porque vai aguantar, hoxe non vai chover. Como estades vendo a feira? Bueno, Judith, contanos. Bueno, eu para min que creo que a terceira ou a cuarta vez que veño a ver a compartir un rato con vos nesta feira, a verdade é que vexo pois o que vexo todos os anos, ou seja, un montón de stands, unha alta participación dos centros, creo que son 13 centros educativos os que están aquí a presentar os seus proxectos, e a verdade que veño con moito gusto a desfrutar desa exhibición que fan os centros educativos do traballo que desenvolven. Moi ben. Como ves ti a feira, querido alcalde? Bueno, a vexo unha auténtica maravilla, non? Xa dixen outro día na presentación que consideraba que era un dos eventos a nivel educativo máis importantes que temos na nosa comarca e, ademais, nun entorno maravilloso como é o da Ría do Burgo, unha ría xa saneada, limpa e unha mostra máis de que a ciencia se impón ao que son as cousas nocivas para a nosa saúde. E agradecer sobre todo a Judith e a Xunta de Galicia que este hoxe aquí no Concello de Culleredo. A Judith sempre representando a Xunta e sempre aquí no noso Concello e creo que é unha grande anfitriona tamén para esta Cullerciencia e sobre todo a esa comunidade escolar do voso colexio, do Río do Burgo, pero tamén facelo extensivo este ano a un éxito que conquerichedes, que todos os centros educativos do Concello de Culleredo estén aquí representados nesta Cullerciencia, que creo que é a primeira vez que se conquire e algo que temos que consolidar no tempo, porque eso nos vai a facer, se cabe, máis grandes e, sobre todo, a vos como anfitrións tamén ten moito que dicir desa grande coordinación e ese grande liderazgo que tendes dende o Colexio Río do Burgo, non? Bueno, pues sí, foi un éxito que por fin esteamos todos os coles de Culleredo representados, porque, bueno, somos os que temos que estar, non? De inicio, e sí que sería unha idea moi bonita poder ampliar. Ademais, moi bonito este fondo que nos puxéchedes, non? Que é real, non é ningún disco nin nada. No. Amosa a grande festa que, ademais, é isto, non? Pois sí. Quería preguntarvos, porque ontes falaba con José Viñas, que vai a participar, chamoume onte, díxome que estaba en Lalín nunha feira domingo, eu son do Salnés, sei que hai outra. Quero dicir, explotou xa isto, xa é imparable o tema de feiras a nivel galego. Judith, que nos podes comentar? Sí, bueno, nós somos coñecedores que existen moitas feiras que teñen xa unha longa trayectoria, como é o caso de Cullerciencia, que é a 7ª edición. Existen noutros puntos de Galicia feiras deste tipo, o mellor, de exposición científica, pero non solamente do ámbito das ciencias, senón tamén feiras que teñen como finalidade orientación educativa e profesional, non? Servir de exhibición do que o sistema educativo pode ofrecer o alumno na súa contorna, saber as posibles saídas académicas e non solamente no ámbito da educación non universitaria, incluso universitaria, tamén temos colaboración aí nese sentido coas universidades galegas. E, bueno, creemos que unha iniciativa absolutamente valorada por parte das familias que se poden achegar e coñecer de primeira man pois o que facemos nos centros educativos e o que podemos ofrecer aos seus fillos. Entón, vendo a boa valoración que teñen estas feiras e o que reportan á comunidade, pois sí que este ano puxemos en marcha pois un calendario, digamos, de feiras, un calendario inicial que a Consellería propón e promove para que en todos os puntos de Galicia haxa polo menos unha feira que teña certa entidade para a contorna e que na que podan participar
pois de diferentes maneiras os centros, non? Porque realmente non todas teñen o mesmo corte, senón que hai feiras onde hai máis presencia, por exemplo, do ámbito da formación profesional, outras feiras como pode ser Culler Ciencia, onde está presente os clubs de ciencia. Falábamos de José Viñas traballa con nós, bueno, moi conocido para vos aquí, obviamente, como impulsor en parte do que é o proxecto de clubs de ciencia. El, dende o CIEDIS, precisamente, dende o Centro de Innovación Educativa Digital, está tamén a colaborar nesa difusión, nese dinamismo que queremos proxectar nos centros educativos que desenvolven clubs de ciencia. José Ramón, como está repercutindo? Bueno, porque a nivel de vexo que hai as entidades tamén daqui do Concello, como está repercutindo un pouco o tema científico a nivel do Concello? Como se visibiliza isto? Bueno, aparte de que a niveles educativos estamos aquí, pero a nivel de organización, de entidades, como está o Concello nese punto? Bueno, creo que a colaboración que está a desater de diferentes empresas nesta Culler Ciencias é unha boa mostra de que isto sona e que o Concello de Culleredo e a cidadanía está involucrada con esta Culler Ciencia, non? Pero sobre todo temos que destacar que aquí no noso Concello neste momento temos un dos centros tecnolóxicos máis importantes de Galicia, como é o CETIN, donde 100 profesionais do mundo da ciencia tamén relacionados co mundo da arquitectura, bueno, de todos os ámbitos profesionais e de todos os ámbitos formativos, pois están aí representados. E curiosamente eu creo que é moi significativo que os nosos mozos e mozas, os nosos nenos e nenas vayan educados pois nesta Culler Ciencia, ¿no? Dende esta Culler Ciencia, porque iso vai a fomentar que probablemente moitos deles escollan carreiras relacionadas coa investigación, ¿no? E iso nos gustaría consolidalo no noso Concello, porque creemos que o CETIN ten que seguir aquí en Culleredo. Sabemos que a Cros era o sitio onde esa fundación sin ánimo de lucro pois quería instalarse para poder chegar a 300 profesionais científicos. É impresionante o que se fai a nivel tecnolóxico e que ademais é a grande escala o aprendizaxe que lle marcades dende a Culler Ciencia, dende as aulas, dende os laboratorios dos centros escolares, ¿no? Entón, eu creo que hai un polo importantísimo de ciencia, de estudio, a cercanía de Culleredo á universidade, o ser parte do que é o cinturón metropolitano da cidade, tamén fortalece, se cabe, pois certames como este, e bueno, creo que estamos perfectamente posicionados para que non só o tecido empresarial e a sociedade de Culleredo pois teña un retorno de todo o que é un evento destas características, senón tamén ese efecto contagio a unha poboación tan importante como é a poboación que rodea a cidade da Coruña, e na que Culleredo, lóxicamente, pois é un dos concellos máis importantes, ¿no? Estaba pensando que, bueno, como profes, levamos anos, non? Que sabemos que dende Consellería se promove as vocacións científicas, e incluso esta especificamente nas mulleres. Casualmente a maioría dos participantes de aquí, sobre todo, son nenas. Como vedes esta evolución? Porque ao final, bueno, sí, empezastes un pouco como dito así, a chuzar nos coles, oye, hai que meter isto para adiante, e agora, bueno, pois eso, co das feiras, como vedes esa evolución, como está repercutindo? Que chegaremos a que na universidade, pois, que parecía que era un punto como un teito de cristal, que parecía que os homes éramos que íbamos sempre ás carreiras científicas un pouco máis de sociais, e en cambio agora que está indo máis para arriba, parece que a nivel de mulleres. Sí, bueno, efectivamente tense visto pois unha evolución positiva nese sentido. Sí que sabemos pois que hai máis mulleres que dixen itinerarios e trayectorias científicas. Temos moitos exemplos, de feito, dende a Consellería de Educación, en todos os ámbitos se intenta visibilizar a presencia das mulleres no ámbito científico e tecnolóxico, non? Pero creo que debemos seguir impulsando, creo que todavía non é suficiente. Si vemos estatísticas a día de hoxe, pois, de mulleres que están estudiando calquera tipo da rama da enxeñería e demais, vemos que todavía a presencia das mulleres é minoritaria, non? E creemos, bueno, estamos convencidos, que podo decir eu, que tamén, si de alguna maneira, humildemente, tamén podo servir de exemplo, creo que as mulleres temos moito que aportar en todos os ámbitos, non? E dende logo no ámbito das ciencias. Ese é un compromiso que ten non solamente a Consellería de Educación, creo que todas as institucións que participan de alguna maneira
no ámbito educativo, que teñen algún tipo de presencia no ámbito educativo, pois valoramos e impulsamos. Moi ben. Fran, disparas algunha? Disparas algunha preguntiña? Bueno, é o que un poquinho que decías ti, ¿no? Que aquí estamos representados todos xente que traballan de distintos estamentos por pois fomentar dende a base, que son os rapaces e rapazas dos colexios, a educación, non? E hoxe é un escaparate, diría eu, non? Pero non sei eu se a nivel familiar, entendo eu, non? As familias, sobre todo os políticos e nos colexios, tendes claro esa relación, ese papel que teñen que ter as familias tamén no fomento o interese dos rapaces por a ciencia e por a educación, non? A ver, isto de educación é o triángulo perfecto. Colexios, profesores, alumnos e familias. Sin iso non funciona. Entón, nos temos os nenos hoxe un sábado aquí todo o día porque as familias evidentemente apoian o que facemos, os rapaces queren evidentemente, nós temos que fomentar o que queiras, pero sin familias que respaldan e que entendan isto non hai. E que promovan e que se impliquen a actividade. Claro que sí. E ademais temos casos aquí, por exemplo, de nenos que traen experimentos e en algúns casos vemos que os pais estaban máis entusiasmados no resultado que incluso hasta a veces casi que os nenos digo, mira, casi te vamos a invitar a ti ou papá que para que expoñas ti, porque no, que teño unha impresora láser non sei onde, que teño... Sí, a verdad que o tema evidentemente familiar é básico para nós, Perdón porque está Lucía que vai estar na mesa, nos vamos a unha, agora, así que tranquila que agora de momento non che vamos a preguntar. Perfecto. Vale. Bueno, eu por min non teño máis preguntas. Quería agradecervos de verdade a vosa presencia aquí, porque para nós é moi importante, bueno, aparte de sentirnos acollidos por todo o público, que vos, representantes do Concello, representantes de Consellería, que estedes, pois eso, dándonos a palmadiña de veña que vamos ben, e estaremos encantados de que veñades en todas as ocasións. Hai que moitísimas gracias. Nada, gracias a vos. Eu simplemente para despedirme quixera de verdad darvos os parabéns polo voso compromiso e a vosa implicación, porque as familias son un pilar fundamental, tal e como acabas de decir, pero o profesorado é a outra pata do éxito. Falabas ti antes, o triángulo de familias, alumnado e mestres, non mestras. Pois sí. Pois nada, moitas gracias por un ano máis organizar a Cullerciencia. É un placer para o Concello de Culleredo pois o poder contribuir en todo para que isto sexa posible e facer unha inversión tan importante. Isto é invertir en futuro. Sí, é certo porque, bueno, evidentemente estas carpas salen de algún sitio. Nos como colexio non poderíamos afrontalas. Despois, de todas formas, hoxe falaba na despedida, entrevistarei a Uxía e tamén quería algún en representación dos traballadores do Concello, porque tamén son parte fundamental e cos que estamos a día, oye que falta isto, oye que e sempre con moi boa cara e moi boa actitude con nós, así que para nós moi agradecidos aos traballadores do Concello polo que aportan para a Cullerciencia. Un Concello como a Culleredo, fíxate, todos os técnicos que están hoxe aquí, técnico de cultura, técnica de educación, son persoas con alta capacitación profesional, pero ademais con moitísima experiencia, porque hai que recoñecer unha cousa, e é que Culleredo hai uns anos, no ano 90 éramos 12.000, 13.000 habitantes. Había 2-3 colexios e hoxe pois temos 30.000 habitantes. Somos a poboación infantil ata hai non moito máis abundante dos concellos medianos de Galicia, e iso pois tamén nutre a experiencia de todos os profesionais deste concello, que teñen que estar atentos a moita evolución, non? Que a veces en outros concellos pois pola propia situación da poboación pois non se dá. En Culleredo e sobre todo nos concellos que están en crecemento, pois si eso contribúe moito a
a ter esa conciencia tamén para saber que isto hai que facelo e para que técnicamente tamén a súa firma sempre importante pois se rubrique con moita forza. Pois moitísimas grazas. Vamos a parar aquí un poquinho aos nosos espectadores de Twitch. Tamén nos emplazamos a unha, xa vamos preparando a mesa redonda. Invitamos a todos a que se acheguen aquí porque vai ser moi interesante. Moitas grazas.